A folga convocada para mañá nos centros de traballo da Administración de Xustiza afectará a 150 actos procesais na cidade de Pontevedra. O Comité de Folga responsabiliza o vicepresidente da Xunta de Galicia e conselleiro de Xustiza, Alfonso Rueda, de levar a xustiza galega a unha situación que cualifican de extrema gravidade. Queremos decir que, insisto outra vez, que non temos nada que ver os funcionarios de xustiza. Somos un corpo nacional, as competencias da Xunta son mínimas sobre os funcionarios de xustiza e non temos nada que ver con función pública. Queremos que negocie connosco a Dirección Xeral de Xustiza ou, no seu caso, a propia Consellería, o propio Rueda. Se Rueda non toma riendas, se Rueda non toma riendas da negociación e se senta a negociar connosco, ven a través da Dirección Xeral ou ven el personalmente, pedimos a dimisión de Rueda por incompetencia e por irresponsabilidade no conflito. Os traballadores da Administración de Xustiza piden á Xunta que atenda as súas reivindicacións laborais ou entender que están gravemente discriminados en relación aos demais funcionarios das comunidades autónomas con competencias asumidas. Entonces, esperamos que Función Pública, a Dirección Xeral de Xustiza ou a Consellería rectifique e se sente a negociar dunha vez, teña esa vontade de negociación que agora mesmo non llevemos, e deixe de facer declaracións aos medios, engañando a ciudadanía e aos propios funcionarios, dicindo que están en vontade de negociar e que van a mellorar as ofertas que hasta agora nos presentaron, e despois chegamos á mesa de negociación e resulta que non nos melloran absolutamente en nada, senón que por encima ainda dan un paso atrás. Mañá, ademais, está convocada unha manifestación en Santiago dende Pontevedra. Se disporá de autobuses para todos aqueles funcionarios que desexen participar nesta movilización que rematará no Parlamento galego.